e eu somos fillos de Isaac Prada Moral, coñecido como o Perdiviño, e Nieves Muradás Vázquez, que eran traballadores alegres, xenerosos e grandes emprendedores e que sempre axudaron a familia no traballo e en todas as labores que les comendaban os seus pais. Os meus avós paternos, Odilo Prada e Manuela Moral, eran de Vilamartín de Valdeorras. A miña avoa materna, o precioso nome de Amable Vázquez, era de Santigoso. E o meu avó materno, Camilo Muradás, era o único dos meus avós que non era de Valdeorras. El procedía da zona de Carballiño e su oficio principal era o de canteiro, además de labrego, pero o fundamental era canteiro. E buscándose a vida, acabou recalando en Casallo para traballar na construcción das minas de Wolframio e pasados os anos casou con miña avoa, a única que coñecín, pois a paterna xa falecera cando eu nacera, pero facendo honra ao seu nome amable, pois era todo bondade entre ela e o seu marido. Sempre estaban ocupados en distintos traballos, como a construcción das casas familiares, casas Muradás, que tamén se coñecidas así, na calle Eulogio Fernández, que en aquela época chamábamos a carretera de Gamorinos.